Bueno, boa tarde a todos e a todas. Primeiro, antes de nada, disculpar a ausencia de Manolo Varela, que está representando o Concello nun acto do Xeoparque agora nestes momentos en Ortigueira. Primeiro tamén facer unha lembranza, un recoñecemento público a un compañeiro, a un traballador deste Concello que nos deixou recentemente, que é Bautista, pois no nome de toda a corporación, de todo o Concello, de toda a xente do Concello, pois lamentar a súa perda, porque era unha persoa que apreciada por todo o mundo, por os compañeiros de traballo, por toda a xente. Era a persoa con máis antigüedade na plantilla municipal, lamentablemente deixounos pois recentemente, non? E ora pasamos ao pleno ordinario deste mes de maio. O primeiro punto é a aprobación, se procede a acta da sesión anterior. Cousas do directo. Hai algunha obxección? Pois dase por aprobada. O punto número 2 é o expediente 275/2026, que é o inventario, a aprobación do inventario de bens. María. Ben, realmente a proposta é aprobar o catálogo de bens municipais, un documento, resultado pois de un traballo froito dun proceso de modernización e digitalización impulsado desde a Deputación da Coruña, e para a aprobación deste documento actualizado. Juan. Ben, nada, o recoñecemento por que fixeron o documento, que debido ser moi laborioso, nada, está ben ter en conta o que se ten como na casa, está ben. Belén. Por nosa parte, igual que dixemos na comisión informativa, é un servicio que oferta a Diputación, que pode ser unha ferramenta moi útil para o Concello e que entendemos que está ben. Non, eu só engadir que entra dentro dun proceso de modernización da administración pública, que hai cuestións ainda que faltan. Eu penso que é unha demanda tamén principalmente dos habilitados, que é a digitalización dos arquivos, porque é necesario para poder implantar a administración electrónica. Pois realmente hai que ter unha serie de ferramentas pois actualizadas, non? Unha delas é a digitalización dos arquivos, que é algo moi necesario, que ten custos, técnicamente tamén ten a súa complexidade, pero é algo no que penso que se ten que ir avanzando, non? Nos inventarios, empezouse polos inventarios de camiños, agora cos inventarios de bens, coa vinculación tamén coa contabilidade municipal, pois é algo que era moi necesario, e que agradecemos á Diputación pois que faga o traballo que ten que facer as Diputacións, non, que realmente é o papel que teñen que facer. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3, o expediente 756/2005, POSPLUS 2026. María. Ben, este punto ten por obxecto pois tomar acordo plenario en relación pois dunha corrección de erros da solicitude do POSPLUS 2026, un erro pois que é referente pois á cuantía que figuraba na documentación. Foi corrixida xa vía decreto de alcaldía, pero require do acordo plenario. Por dar conta do erro, na documentación figuraba a cuantía de 568.838,26, cando que debía de figurar 568.828,26. Correxir ese 3 que figuraba 38 por 28, e é requisito tomar acordo plenario. Juan. Non, a favor de corrixir o erro. Belén. Pois o mismo, hai que corrixir un erro que mantén paralizado o POS, e canto antes se corrixa, pois mellor. Para corrixir tamén a corrección,
o POS non está paralizado, é dicir, é un trámite formal que é, como é unha cuestión aprobada nun pleno, pois a modificación só se pode facer en pleno, pero o POS sigue o seu rumbo. Non está paralizado o POS na Diputación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, expediente 261/2026, a elaboración e aprobación do orzamento para o ano en curso. Ten a palabra María Muiño. Ben, bueno, novamente presentamos o documento que traza a folla de ruta do que prevé a acción de goberno para o ano 26. Nesta ocasión, o orzamento que se presenta ascende a unha cuantía de 3.914.639,41 euros, unha cantidade que se pode definir como conservadora en relación pois aos orzamentos do exercicio anterior e que efectivamente pois a cuantía que presenta pois sigue un criterio de rigor, prudencia e responsabilidade, dado que no capítulo no apartado de ingresos prevé pois as cuantías que efectivamente están comprometidas e son realmente previsibles, e no que ten que ver pois capítulos 1, 2 e 3, que son aqueles que corresponden a impostos e taxas municipais, pois a cuantía que reflexe o orzamento tamén se corresponde pois cos datos obtidos dos exercicios precedentes, polo tanto se aposta pois por unha seguridade pois na previsión financiera municipal. Hai que decir tamén que esta posibilidade de rigor e responsabilidade é grazas pois ao esforzo das traballadoras municipais, que son aquelas pois que froito pois dun traballo riguroso e sistematizado nos permite contar con datos fieis pois para facer unha planificación responsable. En materia de ingresos, pois desgraciadamente, un ano máis faise preciso reclamar un modelo de financiación local que se axuste realmente ás necesidades dos concellos e que contribúa de verdade a equidade entre territorios. Hai que lembrar pois que realmente, con independencia do lugar onde nacemos ou onde desenvolvemos a nosa vida, en realidade deberíamos de ter todas e todos os mesmos dereitos, pero no momento actual os concellos galegos, e nomeadamente aqueles que somos máis pequenos, rurais, con maior dispersión da poboación e con extensións máis grandes, pois realmente pasamos verdadeiras penurias e temos que facer pois verdadeira casi maxia para ofrecer os servizos básicos que son da nosa competencia, e xa non digamos aqueles outros que, non sendo competencia municipal, sí que teñen un impacto moi directo na calidade de vida das veciñas e veciños, nas oportunidades de desenvolvemento económico e demográfico dos nosos concellos, que ao final creo que son as cuestións que nos moven a estar aquí e a tratar de facer o traballo de política municipal en compromiso coas necesidades das nosas veciñas e veciños. Sí que é verdade que pode ser un mensaxe que casi veña a resultar reiterativo, ou que poida parecer pois que somos pesados, pero exemplos desta falta de sensibilidade son o Fondo de Cooperación Local, conxelado desde hai unha década, alleo nas súas cuantías a todas as crises de prezos dos últimos anos, sin ter en conta o incremento de custes de bens, materiais ou servicios, o impacto que asumir isto ten para as arcas municipais de todos os concellos. Hai que nomear tamén, unha vez máis, o exiguo financiamento dos servizos sociais, especialmente de todos aqueles que teñen que ver coa dependencia ou a
a medida de gratuidade das escolas infantís que se resolveu cargando os custes do servicio tan importante para a conciliación e para facilitar que a xente moza aposte pois por vivir en concellos rurais, pois ao longo dos concellos pois detraendo fondos para destinar a cuestións que son esenciais para a vida das persoas. Volvo a decir que seguramente este discurso poida achacarse de repetitivo, pero tamén eu considero que é ben triste ter que repetir unha e outra vez esta mesma reivindicación, en especial tendo en conta que os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía, a porta pola que entran a maioría das demandas e tamén somos as persoas que estamos ao frente dos gobernos municipais aquelas que acabamos recibindo pois as reivindicacións e exixencias das cuestións que son de competencia municipal, pero tamén daquelas outras que non o son. En relación pois a senda de gastos previstos e as políticas municipais, o orzamento que se presenta novamente mantén o seu compromiso cos servizos públicos, tal e como deixa ver o capítulo 1 de persoal, apostando decididamente pola xestión directa dos nosos servizos. Por outra banda, seguimos cun elevado compromiso cos servizos sociais, co compromiso coas persoas en situación de máis vulnerabilidade, coa infancia e como deixa ver, pois esta partida do orzamento municipal que ascende pois unha cantidade ben importante. Incorporamos neste apartado do orzamento tamén novos proxectos dentro dun marco de un orzamento que, como decía ao principio, a nivel de cuantía iníciase a nivel conservador, pero podemos ver que seguimos co impulso de xerar servizos novos atendendo as demandas da poboación, como pode ser a proposta do servizo de madrugadores para o CPI San Sadurniño, para que se beneficien pois as familias, os nenos e as nenas que o necesitan. Continuamos pois con un compromiso no apartado de subvencións con diferentes entidades e asociacións que desenvolven pois actividade cultural, educativa relacionada co benestar, as bolsas para o estudo, e mantemos entonces pois un dinamismo no que en relación ao desenvolvemento local, á cultura e ao deporte. En relación ao apartado de investimentos, outra cuestión estratégica na planificación dos orzamentos municipais, a cuantía que se presenta neste orzamento fai referencia a aqueles investimentos subvencionados que están xa comprometidos, ascende a 612.657,94 euros, e hai que decir pois que a previsión é que este capítulo se vexa incrementado ao asegurarse financiacións que están a día de hoxe en trámite, como son convenios e subvencións nominativas, e continuando pois co compromiso deste goberno por conseguir novas vías de financiación que permitan atraer investimentos que garanticen pois a calidade de vida e que permitan pois un adecuado mantemento do que son os servizos básicos de competencia municipal. Juan. Bueno, outra vez o reconhecemento aos que elaboraron un documento tan laborioso como este, tendo en conta que é equilibrado e cumpre os informes contemplados pola lei na súa elaboración, sendo o peso dun partido que sempre está a favor da xestión pública dos servizos esenciais, imos votar a abstención, pero por meras cuestións de líneas. Belén.
Bueno, por a nosa parte, primeiro, revisada a información, vemos que se introduce unha modificación nas subvencións nominativas. Nos dimos conta ao mirar a documentación desta comisión informativa, aparece un papel novo. Dimos conta debe ser por algún erro ou alguna cousa. Era un erro, estaba recollido nos orzamentos, pero non no cuadro. Aparecía no documento de orzamentos e detectamos que non aparecía na relación de subvencións e aparece como correxido, como corrección de erro, efectivamente. Vale, tendo en conta a corrección de erros, vale. Escoitando pois a portavoz do BNG que nos fala dun criterio de prudencia e de rigor, se examinamos os orzamentos presentados, pois xa no ano pasado se nos falou de que, bueno, había que ser un pouco prudentes en canto ao gasto corriente. Vemos que o gasto corriente pois sube casi 100.000 euros, 94.000 con respecto ao ano pasado. Se sumamos as cuantías do gasto de personal e o gasto corrente, estamos falando de casi 3.100.000 euros, o sea, 3.094.000 en relación aos orzamentos deste ano, que son de 3.900.000. Eu creo que prudentes, entendo que hai que dar, pero hai que buscar outras formas que nos sirvan ou nos axuden a disminuir un pouco este gasto. Non sei se motivo de que ao mellor houve que meter máis persoal, se é cuestión de baixas laborais que hai que introducir máis xente para traballar e iso tamén sube o gasto de persoal, non sabemos por ese aspecto se hai baixas laborais que nos fagan pagar máis salarios, non o sei. Entre canto ao gasto corriente, falouse de sustitución, que iba a baixar o tema de consumo eléctrico e todo isto. De momento non vemos que baixen o gasto corriente, senón que se eleve. Supoño que máis tarde veremos o cambio. En canto a investimentos, 600 e pico mil, pero creo recordar que na comisión informativa se falou que faltaba un poso, unha parte do pos por contabilizar. E un convenio. Bueno, oxalá fora moito máis. Entendemos que se traballa prácticamente neste concello polo que queda por gastar casi por subvencións, o sea, dependendo das subvencións que nos manden, podemos facer un pouco máis e un pouco menos neste concello, non con fondos propios. Non queda dinero, moi pouco. Non, é o que hai, as contas van así, gasto corriente e gasto de personal. Quitamos transferencias, es lo que hacen, deudas, ainda que algunhas están paralizadas por parte da Diputación, pois es lo que tenemos. Sí, hai unha carta aquí da Diputación que di que non, algunhas das deudas non van a ser, nos permiten non devolvelas, non? Estos anos, para antezar. Entonces, hai que mellorar, sí, bastante. Eu creo que me parece que este gasto corriente debería de estar un pouco máis baixo, sí. Por a nosa parte será unha abstención. Guau. Eu entendo, quero pensar, que esta crítica que faz evidencia que a primeira parte da miña intervención, onde sinalo encarecidamente o problema a nivel da financiación local, resulta evidente. Eu anímovos a que vos sumedes con nós a reclamar un modelo de financiación local máis axustado á realidade e á necesidade dos concellos, en especial dos concellos rurais e pequenos, que teño que decir que son a maioría dos concellos deste país. Eso en primeiro lugar. Si tamén podemos reclamar que desde a Xunta de Galiza asuman íntegramente a financiación de aqueles servicios que son da súa competencia. Podemos reclamar e ao Estado tamén. Ao Estado tamén lle podemos reclamar cuestións no ámbito de financiación
E podemos falar isto, e estaría estupendo que deste pleno salira un acordo a respecto do que hai que reclamar a nivel do Estado en materia de financiación e se hai que ter unha consideración da realidade galega na súa especificidade en materia de financiación ou non. Eu estou de acordo, non teño ningún tipo de problema, pero podemos solicitar que para dar oportunidades, servizos e calidade de vida aos nosos veciños e veciñas, a Xunta de Galiza asuma as competencias que lle son propias e as financie de xeito íntegro. Porque para dar servicios de calidade xestionados directamente con un emprego de calidade e atender as persoas dependentes, ofrecer servicios á infancia, evidentemente o que non ingresamos vía Xunta, que é quen ten a competencia, sale dos fondos propios deste Concello, e si, vai ao capítulo 1, porque o prestamos con persoal propio, e pode ser que non nos guste que gastemos ese diñeiro e que seña unha crítica a este goberno. Eu asumo a túa crítica con moitísimo orgullo e con moitísimo orgullo por demostrar que é posible apostar pola xestión directa e polos servicios públicos de calidade e manter unha situación financiera dun concello impecable. Entonces, orgullosa que estou. E, efectivamente, o capítulo 1 ten a cuantía que ten, porque aquí os servizos se prestan de xeito directo e se aposta claramente por unhas condicións dignas do persoal a nivel salarial. É criticable? Bueno, eu prefiro que me critiquen por eso e non polo contrario. Evidentemente, os custes dos servizos da luz, eses prezos hai que afrontalos. Volvemos ao mismo, hai cero sensibilidade co impacto que ese incremento de prezos teñen nas arcas municipais. Entonces, tampouco e aínda así, Belén, aínda así, con este latinete demostramos ano a ano cumplir as regras e manter o equilibrio orzamentario e ter unha economía saneada. Entón, e no apartado de investimentos, neste mesmo pleno se vai a tomar un acordo plenario para unha subvención nominativa que vai a pasar ao capítulo de investimentos. Está pendiente por incorporar aquelas subvencións e programas que non están aínda pechados, así que o capítulo de ese apartado de investimentos se vai a incrementar. Con eses dous apartados seguro. E tamén poido asegurar que efectivamente non nos vamos a cansar e non vamos a deixar de buscar financiación. E si, o noso Concello e o resto ten que traballar duramente para obter financiación externa para poder sacar adiante programas. É así, pero ademais de todo somos capaces de asumir cuestións con fondos propios, como así é, sin poñer en risco a posibilidade de pagar aos nosos traballadores, sendo capaces de asumir retos de investimento tamén con fondos propios. Así que, discúlpame, si queres facer a crítica ao noso modelo, eu a asumo e xa che digo, con orgullo. E despois, si queremos que os concellos teñamos a posibilidade de elixir máis e mellor a que dedicar os nosos fondos propios, pidámoslle a quen ten a responsabilidade que asuma os custes das súas competencias e que deixe de afogar aos concellos, porque o Fondo de Cooperación Local, do que se detraen unha e outra vez competencias impropias para asumir os gastos e se detraen de aí, e os fondos que veñen aos concellos
siguen sendo os mismos que hai 10 anos. Non sei en que se parece os custes das cousas de hai 10 anos a agora, porque non o son na economía doméstica creo que calquera pode entender esta situación, porque non ten nada que ver os custes na economía doméstica, tampouco ten que ver para unha administración local, que ademais ten a obriga de prestar servizos, que para eso estamos. Entonces, eu concordo en que isto non debería de ser así, que deberíamos de ter máis capacidade para decir sobre os nosos fondos. Que pasa? Que o compromiso cos servizos que permiten dinamizar a poboación e crear oportunidades non son da nosa competencia, pero son necesarios para dinamizar a vida de San Sadurniño, porque poderíamos decidir non apostar polos madrugadores, poderíamos decir que non, poderíamos non ter bolsas escolares, tendo en conta que non hai nin transporte e que é un sacrificio ir estudiar para as familias a nivel económico. Poderíamos decidir non facer eso, poderíamos decidir non facer moitas cousas ou facelas de outra maneira, pero estes orzamentos plasman unha determinada maneira de entender a política e o compromiso coa xente, apostando polo público e apostando por crear oportunidades que fagan deste concello un lugar atractivo e bo para vivir. Así que moitas das túas críticas con orgullo as asumimos. No, eu só dicir unha cousa porque para aclarar os conceptos, porque pola intervención de Belén, pois entendo que no grueso, no global, pois coinciden cos ordenadores, porque as críticas, as cuestións que puxo encima da mesa, pois son cuestións pois menores, non? Eu só por aclarar algúns conceptos, é dicir, o capítulo 1 sube porque, entre outras cousas, a plantilla personal vai reflexada aí, non porque hai xente de baixo, está reflexada a plantilla personal, que é un anexo que vai a ese documento, e o que hai que reflexar no capítulo 1 son os cartos necesarios para cubrir esa plantilla de personal, conforme o que establece a RPT, é o personal que hai no anexo de personal, non? Eu, se non teño malos datos, subo un 4,pico% con respecto ao ano pasado, que é a subida salarial, que son recollendo a subida salarial que establece o Goberno do Estado mediante, cando non hai orzamentos aprobados, debe ser un decreto do Goberno do Estado, non? O capítulo 2 sube, evidentemente sube, porque sabedes que estamos nunha situación, incluso que é unha das reivindicacións que vai aí, incluso na memoria da alcaldía, estamos nun momento de tensión no tema principalmente enerxético, o precio do gasoil hoxe non se parece nada ao que era hai un ano. É un incremento sustancial, e hai servicios como a recollida de lixo, o desbroce, que se incrementan sustancialmente polo incremento dos gastos enerxéticos, non? Que hai unha demanda tamén do municipalismo, que é que se teña en conta esa cuestión neste momento, como se tuvo noutros momentos, como foi a pandemia ou cando o inicio da guerra de Ucrania, pois que se tuvera en conta a hora de financiar os concellos. Falabas de que, cando a portavoz do BNG falaba de que a Xunta asumira as súas competencias, ti falabas que o Estado asumira as súas. No modelo español, na arquitectura administrativa do Estado español, o Estado, as competencias que ten na administración local son as competencias de legislación, puramente, porque o resto está prácticamente transferido ás comunidades autónomas. Outra cousa é discutir se o financiamento das comunidades autónomas é xusto ou non, que eu digo que non. É dicir, a miña organización política é a que máis cuestiona o modelo de financiamento autonómico. Galiza está infrafinanciada. Recibimos menos do que nos tiña que transferir o Estado ás comunidades autónomas, e as comunidades autónomas transferir aos concellos polos servicios que prestan os concellos e polos servicios e polas competencias que a Xunta foi delegando nos concellos, porque é, ao mellor, a administración máis próxima, a administración que mellor pode prestar eses servicios, pero non viñeron acompañados da transferencia dos cartos necesarios. É certo que en moitos casos, ou en algúns casos, é porque a propia comunidade autónoma está mal financiada e non ten os recursos para pasar aos concellos, non? Pero entón é entender como é o financiamento. Os concellos
non lexislan. Os concellos só podemos cobrar o que di a Lei de Facendas Locais, as tasas e impostos que di a Lei de Facendas Locais e nas cuantías que di a Lei de Facendas Locais. Temos únicamente a competencia de unhos o coeficiente en algunhas tasas e impostos, uns coeficientes que podes, entre un mínimo e un máximo, pois modificalos, pero un concello non pode establecer un imposto novo. Nós, ainda que quixéramos poñer un imposto, pois, ás grandes fortunas, non lle podemos poñer un imposto ás grandes fortunas porque é unha competencia estatal, na Lei de Facendas Locais. Por certo, desde hai 3 ou 4 anos a participación en tributos do Estado, o PIE, que é o que nos transfiren, veu subindo sustancialmente aos concellos, que foi o que nos tal, a diferencia do Fondo de Cooperación Local. A diferencia do Fondo de Cooperación Local, que o que se sube é a parte non condicionada. A parte non condicionada. A Xunta o que fai é subo o Fondo de Cooperación Local. Non, mira, o que subo o Fondo de Cooperación Local é a parte do fondo adicional, a parte que vai condicionada. Por exemplo, hoxe saleu unha orde de subvencións que é con cartos do Fondo de Cooperación Local, que é por orden de entrada. Tens que estar con un funcionario ali, é o que primeiro entra danlle, é o que non queda sin ela. É dicir, son cuestións que habería que mirar. Despois hai unha cousa que eu penso que é bon que nos deamos conta todos. É dicir, cando falamos de gastos, por aí, claro que falamos de reducir o gasto enerxético, vamos facer unha inversión importante para reducir o gasto enerxético. Pero a enerxía mídese en vatios ou en kilovatios. Non se mide en euros. Aforrar menos non quere dicir que vais gastar menos. É dicir, claro, eu podo comprar un coche que en vez de consumir un 10 de gasoil cada 100 km consuma un 3 e ao final do ano gastar máis. Se o gasoil me vale a 4 euros, pois gastei máis, pero aforrei. Non sei se colles o concepto. É dicir, é un error que caemos moitas veces, que é que medimos a enerxía en euros. A enerxía non se mide en euros. É unha cuestión física, non é unha cuestión opinable. Non lle deas á cabeza que non é opinable. A enerxía mides en vatios. Entón, eu podo consumir menos vatios e vamos facer unha inversión importante para consumir menos kilovatios. Iso non quere dicir que po ano vayamos gastar menos, porque se a electricidade sube, ainda que consumas menos vatios, vas gastar máis. Entón, eses son conceptos que hai que ter, porque claro, se os decimos, como estamos nunha sociedade que repetimos cousas de las tertulias e dos bulos e tal, ao final acabámonos creendo cousas que non son así. E non son así. É dicir, vamos gastar menos enerxía. Iso non quere dicir que vamos gastar. Por lo tanto, no capítulo 2, temos que, con prudencia, xa o decía a portavoz, que son uns orzamentos mantendo o criterio de prudencia, porque podíamos poñer máis, que é uns orzamentos non deixa de ser un documento onde prevé ingresos e gastos. Prevé, non é un dogma de fe, prevé. Podemos prever $500,000 de euros máis. E posiblemente acertáramos. O que hai que valorar cando valoras os orzamentos son cuestións, por exemplo, o nivel de execución dos orzamentos. O nivel de execución dos orzamentos da Xunta en inversión é do 10% ou 20%. Prometen todos os anos a autovía San Sadurniño-Moeche. Levan desde o ano 2000 presupuestando 5 millóns de euros para San Sadurniño-Moeche. E levan 20 anos non gastando 5 millóns de euros en San Sadurniño-Moeche. Non, é así. Cando hai que valorar os orzamentos, hai que valorar o nivel de execución dos orzamentos pasados para saber se che contaron unha trola ou non, que é o que che fai o PP, moito, trolas, non te rías que é así. O nivel de execución dos orzamentos de San Sadurniño é un nivel alto, pero despois máis datos, é dicir, do rigor presupuestario. Sabes canto é o período medio de pago a proveedores en San Sadurniño? Canto? Non, pregúntocho. Non, porque hai veces que van un día. Pois será porque é un día. É difícil, de entender un día. Entón, ti desconfías de la fórmula que tiene el Ministerio de Hacienda de calcular. É unha fórmula matemática, é dicir, é meter uns datos, eso é un día. É máis, podeslle preguntar a calquera proveedor da zona, calquera proveedor que proveña, que teñan negocios co Concello de San Sadurniño, se veñen satisfactoriamente a San Sadurniño. Calquera empresa que traballa po Concello de San Sadurniño están satisfactorios, porque cobran con un período medio de pago a proveedores moi lonxe, por exemplo, de Ferrol.
que para cobrar unha comparsa do Entroido o premio do Entroido, na que fun eu ao Entroido, tardamos 6 meses, Por certo, eses son datos que hai que valorar cando valoras os orzamentos. Non cousas que subo o capítulo 1 e máis o 2, 100.000 euros. Claro, temos que apertar o cinto para subir 100.000 euros non máis, porque como siga subindo o gasoil, van chegar os 100.000 euros, ao mellor hai que apertar o cinto. Pero bueno, agradezco que coincidíramos, non? Porque iso quere dicir que o estamos facendo medianamente ben. Esperemos que non sea só Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobados os orzamentos do ano 26. Punto número 5, expediente 124/2026, convenio marco en materia de envases domésticos e envases lixeiros de papel e cartón. É unha corrección de erros tamén. Ben, efectivamente é unha nova corrección de erro en relación, bueno, a unha cuestión de redacción onde se muda pois a redacción dunha frase que estaba incompleta por outra que ten que quedar como sigue. A entidade designará o recuperador ou reciclador ao que lle entregará o material recolleito, comprometéndose a comunicar a demandita designación ao SRAP. Eso, se trata de unha corrección de redacción. Votos a favor? Bueno, se queríades decir algo. Outra corrección de erros que se resolve, punto, non é máis. As correccións de erros son correccións de erros, por erros, non erros involuntarios, evidentemente. Por se foron erros voluntarios, pois habería que decir yo que se engaña, que non se engañe tanto. Pero son erros involuntarios, neste caso era un erro de redacción. Non pasa nada. Votos a favor? Apróbase. Punto número 6, expediente 30/2025, subvención nominativa de servizos. Ben, este punto fai referencia a aprobación do proxecto básico de execución de acondicionamento da nave de servicios do Concello de San Sadurniño, para tomar o acordo plenario, bueno, que é requisito pois para dar tramitación a subvención nominativa con esta finalidade. Esta documentación, o proxecto definitivo a disposición, non ten máis nada. Juan? Sí, nada, a favor de votar por o condicionamento da nave. Belén? Xo dixemos na comisión informativa, estamos a favor de que despois dunha serie tamén de correccións que se tuveron que facer, pois que sea un proxecto que o voten favorable. Tiña un problema que levaba dúas informacións, bueno, veu dúas veces para corrixir desfavorablemente, e agora por fin deronlle o visto bueno. Entendemos que é unha boa nova para o Concello. Sí, correccións as cuestións técnicas que os non é un erro, non é unha corrección de erros, en relación a en relación a este punto, sí que hai que decir que é unha cuestión de tramitación. O procedimento de solicitude de subvencións nominativas vai así: ti tes que presentar un proxecto inicial, unha serie de documentación, e todos os proxectos de obra son visados polos equipos técnicos da Deputación, que fan as súas oportunas observacións sobre os proxectos que se presentan, requerindo pois as adaptacións que desde aí consideren oportunas para conceder a subvención administrativa. Unha vez feito este proceso, o requisito que queda é tomar o acordo plenario pois para a aprobación desta subvención nominativa, sin máis. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 7, dar conta dos decretos 118 a 222 deste ano 2026, que están no expediente. O punto número 8, dar conta da reedición, liquidación do orzamento, convenios do 25, contratos do 25, período medio pago a proveedores, estado de execución do primeiro trimestre,
demais datos, dar conta deles. Punto número, antes de pasar ao punto número 9, se hai algunha cuestión, algunha moción vía de urxencia. Se non pasamos ao punto de rogos e preguntas. Algún rogo? Algúnha pregunta? Bueno, como antes nos dicías que o PP mentía moito, que prometía e non daba, levamos desde que entro aquí, polo menos, pedindo un local para os partidos. Chegamos a facer unha reunión na que estábamos todos de acordo en facer o local. Entón, prometo, pero tampouco dou. Neste caso é o BNG. Entonces, cando vamos ter tempo para facer, para poder ter a chave e empezar a disfrutar dese local? Primeiro era que non tiñamos tempo para reunirnos, conseguimos reunirnos, falamos, despois tiñamos que poñer uns días, nesa mesma reunión quedamos de acordo o representante do Partido Socialista e máis a representante do Partido Popular en que non tiñamos problema en poñernos de acordo calquera momento, pero desde iso xa pasou tempo, seguimos igual. Entendemos que por parte da Secretaría, que era que tiña que facer un informe ou un papel para tal, que teña moito traballo, tamén o entendemos, pero que isto xa levamos pedindo desde o 2019. Entonces, ahora que conseguimos encamiñalo, canto tempo máis temos que esperar? Estamos a punto de xa chegar a outras eleccións e seguimos. Pensei que xa o estabas utilizando, pero non hai problema ningún, como se cree decir agora para ali, é dicir, non creo nin que seña preceptivo informe ningún, é dicir, non sei como se che digo a verdade, non sei como está o local, Na reunión eso foi o que se nos dixo. Sí, pero de facer un pero se estades de acordo, non hai ningún problema, non hai ningún problema administrativo en ir cando, non sei como está o local, que non estuve dentro, pero porque antes ese local utilizou nunha entidade, pero xa non utiliza, eu supoño que xa levaron todo dali, xa libraron todo dali. Entendo que teñen libro local, non? Sí, liberaron o local, de todos modos revisamos que esteña todo ben, pois eu pensei que xa fora, xa verdad, tamén. Pero revisamos que esteña todo ben e chamamos para a semana se vos parece ben. Vale. Juan, estás de acordo? Sí. Pois xa está, estamos de acordo, mira que fáciles somos. Moi ben. Pois non é, pois sin problema ningún. Máis preguntas? Luís? Non foi posible facer o rogo da piscina, non, para nado libre, porque vexo o horario sigue sendo o mismo. Falamos co técnico de deportes, que o técnico de deportes é monitor de natación e ten o título tamén de socorrismo. Falamos con el da posibilidade, porque no Brao, no mes que non está de vacacións, o ximnasio abre pola mañá, tampouco é necesario que abra pola mañá a todas as horas, é dicir, pode abrir 2 horas. Falamos con el da posibilidade de que fixera cursos para adultos, principalmente enfocados tamén para xente que fai ximnasia de mantemento. Iba a sondear as persoas que lles dá ximnasia de mantemento por se querían facer algún curso de aquallín e cousas deste tipo, non? Pero nado libre, digo, de utilizalo conjuntamente. Estamos, hai que volver a falar con él a ver se estableceu, porque ele para establecer iso hai que ter socorrista ali, entón se está ele ali, como ten o título de socorrista, pois non habería problema ningún. A xente me preguntou porque veo no Novas que o horario era o mesmo no ano pasado, non escoitaron o rogo. Entonces, se o facedes, publicalo, non? Sí, publicarase. Mais do público, pois se non hai máis preguntas, levanta esa sesión. Que bom,